A ver, é posible que estemos de volta? É posible que estemos de volta, non? Sí, estamos de volta, penso que sí. Ahora sí, ahora estamos ben. A ver se no, a ver se decides por aí no chat se volve a ir ou non, porque madre mía. Informádenos. Penso que sí, que ahora volve a ir. Sí, ahora sí, non? Sí, penso que sí. Agora penso que vai ir perfecto, tío. Debería ir perfecto. Foi un pequeno fallo Pues nada. técnico. Sí, aparte desas cosillas que vos contaba que vos contamos con respecto a Canle, das novas, bueno, de que eso, que ahora somos afiliado, o tema das recompensas e demais, tamén estamos chegando xa a un punto de tempada a vida ou morte, non, Cabo? Porque xa temos É verdad. cousiñas. Claro. Aparte parece que se empezan a solopar un pouco os finais de liga cos comezos da outra, porque xa empeza a haber todo tipo de rumoroloxía en canto, sobre todo banquillos. E bueno, falaremos de todo un pouquiño hoxe, a ver tamén, queremos coñecer tamén un pouquiño as vosas impresións, todo ese tipo de cousas. E bueno, ademais, que hoxe en Twitter temos unha enquisa que, bueno, un pouco con motivo da controvertida lista de convocados de Luis Enrique para a selección. Ollo, Vieito. The best. Temos o primeiro suscritor da Canle. Moitísimas gracias, Cram5. Que auténtico fenómeno, é un furiño de pura cepa. Sonou a sintonía e pensei que estaba, non sei, que estaba soñando, Vieito. Sí, señor, o primeiro de moitos, Cram5. Sí, señor. Tamén chamado Mark. Grandísimo, sí, Cram. Grande Cram. Sí. Moi ben, pois moitísimas gracias. Para nós é un verdadeiro placer isto, realmente. Sí. Moitas gracias, Marc. Pois nada, imos dar eso que estabas contando de Luis Enrique, non? A lista de Luis Enrique, que faltou Iago Aspas, comentouse moitísimo, pero faltaron máis xogadores. Entón o que preguntábamos era que xogador vos faltaban galegos, a parte de Iago Aspas. Dinos, Arturo Sesudo, que imaxen conxelada. A min vaime ben. Non sei a ti, Vieito. A min vaime ben tamén. Bueno. Pois sí, iso. Tedes a enquisa en Twitter, podedes xa dar aí caña. E creo que temos tres opcións a parte de Iago Aspas, que son Borja Iglesias, Brais Méndez ou Angeliño, que son, bueno, ou mellor os tres, a parte de Iago, tres futbolistas galegos que ahora mesmo están así a un nivel máis superlativo, pero tamén hai moitos outros como Santi Mina, Denis Suárez, non sei. Sí, outros que seguro que se me esquecen. Entón, tedes aí a enquisa para, pois bueno, interactuar un poquinho con nós e tamén saber cales son as vosas impresións respecto a isto. Perfecto, pois despois tamén eso, imos ver o final da segunda B, porque xa non vai haber máis segunda B, acabou. Terceira, quedan os playoffs, que imos falar deles, os playoffs de ascenso, a permanencia ao estado tremenda. Entón imos falar de todo un pouco, e a preferente, última xornada tamén, despois virá a segunda fase. Así que eu cando queiras, Vieito, comezamos tamén. O Celta acabou a Liga e que hai moitísimo do que falar, así que a tope. Hai moito do que falar, sí, o Lugo tamén está aí, o de Prabanca, que ainda están aí inmersos neses finais de Liga, buscando esa salvación. Que bueno, a verdade é que, bueno, xo comentaremos despois un pouquiño, pero así a grandes rasgos, eu espero equivocarme, porque mira que levaba semanas, acabo dicindo que o Lugo que tiña cousa moi fea, que parecía que estaba no pozo. E bueno, sí que é certo que non ten nada sinxelo, porque, bueno, ten que visitar o Rayo, pero bueno, xa Claro, falaremos despois, aí está. Agora, que che parece se imos ca segunda B primeiro? Segunda B? Fenomenal. Pois veña, imos a gran pantalla, a nosa gran pantalla, e poñemos o Coruxo ou o Ponte? O Coruxo primeiro, pareceche? Eu penso que sí, deixamos o Ponte para o final, que foi un partido máis decisivo. Moi ben. Dos cambios no banquillo do Pontevedra. Sí. Comentábase hoxe na rede, Xito posiblemente non seguiría. Bueno, a ver que pasa. Bueno, pois mira, temos a clasificación en pantalla, que como vemos o Coruxo e o Pontevedra ambos se salvaron xunto co Salamanca Club de Fútbol. O Salamanca acabou a Liga tamén a un nivel, coidado, era un equipazo. Finalmente se salvaron os tres, o Oviedo, Lealtad, Sporting de Xixón B, Guijuelo, e Covadonga descenderon de categoría. Sí, o Salamanca eu creo que é un caso un pouco semellante a Pontevedra, non? Eran dous equipos chamados a ascender, porque eran dous equipos chamados a estar arriba, a ascender ou polo menos estar arriba. E ao final empezaron mal a Liga, bueno, unha serie de malos resultados, un par de malas rachas e meteste abaixo, e ao final, bueno, pois lograron esta pequeno premio ao final de Liga, que é unha salvación que
de non darse, pois podería ter consecuencias máis nefastas aínda para os dous equipos. Sí, señor, estaba intentando facer aquí unha enquisa, tío, para estrear as enquisas, pero non me deixa. Porque pon que o contido que non... A mellor foi porque puxen merda nunha das respostas. É posible. Pois sería posible. Ainda que penso que o Twitch está en galego, creo que non ten opción de galego. A ver, vou probar outra cousa. No caso. Sí, coméntanos por aquí tamén Jengibre, Ginger. Ahora sí. Bueno, realmente como é a pronunciación. Pero sí, nada, que ao final estando a Morevieta, é certo, a Morevieta, que comentamos isto porque eu escoitei outro día que estaban pensando en vender a praza de segunda división, que me chamou a atención bastante, a verdade. Perdón, Vito, estou aquí. Bueno, a ver, ahora a ver sí, que pasa. deixoume facela, Tedes unha enquisa aí posta. Hola, Rei Fabiano, como ti por aquí, que raro, que che iba a decir, Vieito? Pasamos a terceira, entón, que agora xa acabamos con segunda B. Non sei, despois se queres volvemos falar da tempada dos equipos, pero pouco hai que dicir, sempre repetimos o mesmo, non? Pontevedra, No, ademais, bueno, xa acabando a tempada o Coruxo e o Pontevedra, o Coruxo xa prácticamente xa acabara a tempada, o sea, a xornada pasada, xa non se xogaba nada. E bueno, eso, ao final, pouco máis. Salváronse todos. Grandes alardes, evitando, pois eso, un mal que podía ser terrorífico para o clube, para a entidade. E nada, un ano máis que estarán aí. Sí, que bueno, ao final non hai que esquecerse tampouco de que isto realmente é un descenso. Sí, é un descenso, pero non hai ningún equipo galego que descenda dúas categorías, iso sí, Eso está ben, polo menos. Sí, está ben, porque aparte era complicado que ningún equipo galego dos que había a principio de liga, a priori, era complicado que ningún dos dous equipos, o sea, ningún de todos os equipos galegos pois descender a dúas categorías, pero sí, ao final conseguiuse. E de feito, cando se meteron o Coruxo e o Pontevedra na fase de descenso, parecía complicado que se salvaran os dous. Sí, e xa ves. Claro. Tendo en contas os coeficientes con outros grupos, podían salvarse solo dous nestes, e que coincidiran solo Coruxo e Pontevedra, pois era complicado, pero ao final deuse. E bueno, pois mellor. Sí, o que di Jengibre que é un descenso light, entre comillas. É así, bueno, descensiño. É como o ascenso do Depor, é ascenso. O sea, ascenso. Sí, ascenso. Para min, eu penso que ascender, clasificarse para a primeira federación. No, para a primeira federación, sí. É unha permanencia, máis ben. Sin embargo, baixar a segunda federación é un descenso. Ao final baixas a cuarta categoría, vas xogar con equipos que en segunda B o máis normal sería que non estiveran, porque non, por exemplo, non iban a estar Arenteiro, Bergantiños e outro dos que ascendan, non iban a estar en segunda B, os tres. Claro. Bueno, non sei, ao final descendes unha categoría e na outra, de outro xeito, na clasificación para a primeira ref, sigues na terceira categoría. Entón, efectivamente. Bueno, pois pasamos a terceira división onde, bueno, están moitísimos equipos loitando por manterse na categoría. Este filde, ollo, porque pasaron cousiñas, mira, primeiro partido, Viveiro, Unión Deportiva Ourense. O Viveiro, bueno, empataron a uns, conseguiu empatar o Ourense ao final, pero é que teñen moi complicadas as cousas os do Couto. Bueno, sí, pero bueno, eu creo que tampouco é un mal resultado. Ao final, non sei, é un campo moi complicado do Viveiro, é un equipo que ten as cousas moi de cara realmente, porque quedan 4, xa miraremos despois, pero 4 xornadas, están 6 puntos por encima da salvación. E bueno, un puntiño aí que lle permite ao Ourense pois seguir vivo. Sí, seguir vivo, pero é que é que un equipo eu penso que está un pouco un pasiño por detrás de Ribadumia e Barco, un pasiño importante. Bueno, ao final son 3 puntiños, bueno, ao final 3 puntos é un partido, quedan 4 xornadas. Pero pode ser. Tamén eu vexo máis complicado, por exemplo, o Estudiantil creo que xa firmou a súa sentencia de morte, porque a falta de 12 puntos están a 9. Virtualmente descendidos. O Fisterra que se sigue aí amarrando un pouquiño, pero bueno, xa veremos despois. Sí, quedou con menos o de Ourense na primeira parte, despois marcou o Asier, que este chaval fixo unha tempada espectacular. Ti dicías que o coñecías de cando xogou contra ti, contra o teu equipo que adestrabas ti cando estaba no Foz, non? Pode ser? Sí, contra min non, porque se xoga contra min
Destrózame. No, ti é el. Non se vai unha. Pero moi ben, moi ben. E bueno, sí, moi boa tempada. E tamén o do outro que marcou, tamén o do goleador do Ourense, de Viti. Sí, moi boa Viti. tempada. Gustache a ti, Viti, É carismático, Así con cas pintas que leva. Non só eso, que me parece un xogador bastante completo. Un xogador que aparte, non sei, notase moito cando está, porque é un pouco, actúa aí un pouco como de stopper do equipo, non sei, é un xogador moi interesante. Sí, que te iba a dicir? O que che quería dicir antes era que agora está un pouco todo moi definido, refírome. Está arriba o Barco, co Arzúa Viveiro, Ourense Club de Fútbol, Barco e Ribadumia, entón eses equipos é que complicado que pinchen, porque van xogar contra equipos que non se xogan absolutamente nada. Sabes o que che quero dicir? Sí que é certo eso. O que pasa é que, bueno, eu creo que tampouco te podes fiar moito deso. Bueno, sí, mira, de feito estámoslo vendo no partido das Pontes contra o Ourense Club de Fútbol, por exemplo. 1-1. Claro. Ao final os equipos agora eu creo que queren todos, bueno, pois máis ou menos competir, deixar unhas boas sensacións. E bueno, os xogadores, xa sabes como son as cousas nesta categoría, cabo, que ao final os xogadores moitos teñen contrato por un ano e tamén lles interesa pois facer ben as cousas. Efectivamente, eso é certo. Adiantouse o Ourense Club de Fútbol, despois na segunda metade cun gol de David García, creo. Penso que David García, pode ser. Sí, me parece que sí. Pois un bo gol de falta ademais, o 14. Pois empatou o partido as Pontes. Campo complicado o poboado, non? Sí, claro, un campo complicado. De feito, o As Pontes creo que foi, polo menos na fase regular, foi o peor visitante, me parece. Sacou prácticamente todos os puntos no poboado. É un campo, sí, un campo grande, ademais, non sei, un campo histórico, verdade. Feudo complicado, sí, señor. Pois así foi. Pregúntanos o Fisterra. O Fisterra. Imolo ver agora. O Fisterra, mirémolo agora, pero salves ou non, a verdade é que é moi meritorio o que está facendo. Eu creo que tivo moi mala sorte, porque aparte na primeira fase tuvo moitos problemas con aplazamentos de partidos. Houve partidos que mereceu máis e non sacou os puntos que tal. Lesións. Pero bueno, siguen aí, siguen a 6 puntos. Lesións. E bueno, siguen aí, están aí a 6 puntos e, joder, ao final están deixando todo. Eu creo que é o último equipo que pode ter opcións. Son poucas, pero pode telas. Mira, o Arzúa, un golpe sobre a mesa contra o Atios, un equipo que tamén prácticamente están descendidos, non, o Atios? Sí, bueno, de descendidos matemáticamente están 11 puntos, quedan 12. Sí, básicamente. Actualmente están descendidos xa. Bueno, unha tempada de debut en terceira división. Non foi unha mala tempada do Atios, penso eu. O que pasa é que, bueno, ao final tamén este formato complica moitísimo a salvación, non? Que haxa 8 descensos, eu creo que é moi complicado para equipos que iban a estar aí xogándose as castañas hasta o final, é moi complicado. Marcou outra vez Brais Pedreira, macho. Que temporadón está facendo o de Cruces. Despois, bueno, tamén marcou Iker Hurtado. Verémolo. Doblete do Killer do Deza. O Killer de Lalín, sí, señor, xogadorazo. Pois bueno, agora as cousas están... Eso, quedan 4 xornadas. E agora ven o... bueno, aí están os de partido. Sí, bueno, o que comentaba un pouquinho antes do Fisterra tamén. O Fisterra, ademais, ten un calendario bastante asequible. Porque mira, cabo, contoche como é o tema. A ver. Visitan o Pontellas fora, xogan na casa contra o Atios, visitan a U de Ourense, que vai ser un dos equipos que vai estar aí tamén para meter... Bo partido ese, E por último, reciben ao Ribadumia, que bueno, é outro equipo que vai estar aí tamén, sí. Eles. É que cuidado, se gañan os dos partidos contra Atios e Pontellas, que son dos equipos que están prácticamente descendidos, son dúas finais despois, non? A non ser que, bueno, o Barco é que claro, eu penso que as cousas están moi de cara para os equipos, para os 4 primeiros. Eu penso que sobre todo para os 3 primeiros. Pero o Barco por equipo, por nome, sí que sería o que debería dar un par de golpes sobre a mesa e, sabes? Sí, pero que ao final tampouco, non sei, eu penso que tampouco ao final tampouco están dando. Levan toda a liga, perdón, pois
o sea, todos levamos toda a vida, toda a liga presupoñendo co Barco que vai acabar arrancando, vai acabar tal, pero que ao final quedan 4 xornadas de liga. Están empatados a puntos co Ribadumia, sacanlle 3 ao Ourense e 6 ao Fisterra. Ostra, que che iba a dicir? Viches o chat? Que xa o vin que puxo antes o Rei Fabiano, algo. O do bus. O busero do Ourense Clube de Fútbol que foi ata Foz para chegar aos Pontes, que auténtica locura. Onde se pensaba que estaba? Logo... Pero Foz non está moi preto de Ourense. O sea, de Ourense, de As Pontes, para nada, non? Home, ben. Queda todo hacia arriba. Bueno, sí, hacia arriba tamén está Asturias. Me cago en tal. Por eso. Que fenómeno. No, sí, a verdade é que non sei, non debo ver... Quentouse. Non debo ver moito GPS en Ourense. Ostra, que boa, tío. Sí, no, a verdade... Curioso, eu non sabía. Eu a verdade que non sabía. Non escoitei isto. Non sabía nada deso. Sí, señor. Non sabía nada deso. Pois mire, está... bueno, isto tamén, o mellor, tamén afectou un pouco os xogadores, porque ao final chegas... Cansas, máis cansado. Sabes, consciente que chegas agora tarde, non sei, chegas o mellor sin cantar, non cantas moito, non sei. Non sei. Mira, estamos vendo o partido do Barco precisamente e estábamos falando de que, mira, Dimaki que non é moi fiable, claro que non, porque de feito empezou gañando e despois remontou o Fisterra, que se chegou a poñer, creo que foi 3-1. Despois foi o 4-2. Todos os goles na segunda metade. Marcou Adrián Macai, marcou un golazo David Álvarez, de falta, como sempre ten que marcar de falta este rapaz, mi madre. Sí, e o Barco ademais é eso, que o Barco nas dúas últimas xornadas, o que pasa que, bueno, son equipos que poden estar xa salvados, pero o Barco recibe o Viveiro e na última vai a Arzúa, o sea, son dous campos complicados. Despois, as dúas anteriores ten As Pontes na casa, esta xornada, e na seguinte xa o Estudiantil fora. E, bueno, non sei, eu é o que penso. A min é que agora mesmo, estas alturas, calendario fácil, pareceme que é complicado, é que non hai rivales fáciles. O único se xogas o mellor contra un equipo que está descendido xa na casa, pero que se os visitas ti fora, non te podes fiar tampouco. Xa, totalmente. Pois a ver que pasa, mira, dinos aquí o Rei Fabiano, que hai que poñer un apodo Juan de Dora, o 9 do Fisterra, que me fixaste, por como corre. A ver, imos observar a súa carreira, que no primeiro gol do Fisterra fai unha boa carreira. A ver, espera, que o poñemos. Se nos deixa isto, poñémoslo, se non, pois... Espera. Sí que corre un pouco como se fora a desmontar. Un pouco como Jachaboura. Aquí. Mira como corre, mira como lle preme. Aquí, a ver, pa. Corre como movendo moitos brazos, é posible. Así moi... Sí, fai unha cousa un pouco rara. Gol e asistencia, bo xogador, Juan de Dora. A min gustamos, é que non lle un xogador con que se chama Juan de Dora, eu penso que non necesita un alcume, tío, porque... espectacular, Juan de Dora. Por que se chamará así? Juaniño de Dora. Sí, Pois bueno, pasamos entón ao Estudiantil Ribadumia. Estudiantil, descendido Estudiantil. E o Ribadumia, sí, bueno, bo resultado. Non, pero sí, ao final... Deixa, sí, basicamente... 9 puntos, quedan 12. Moi complicado. Prácticamente sin que acerto que ten que xogar co Barco, pero bueno, virtualmente están descendidos. Sí. Dá a sensación de que é un equipo que bueno, que reaccionou un pouquiño tarde. Non acabou tampouco de reaccionar como debería para salvarse. Ao final, bueno, faltou un plus. Un partido que tiña que ganar. Se gañaran este partido, era boa, este partido estarían a 6 puntos do Barco, estarían a 3 puntos do Ribadumia. Que seguiría estando moi complicado, pero marcou Alex Fernández o segundo. Sería máis asequible. Tiveron mala sorte, por exemplo, o primeiro gol. Propia de Catú, sí. Aparte un gol destes que, non sei, un gol que, non sei. Mira, dinos Jengibre, non entendo do Estudiantil, ten equipazo nome a nome. A ver, sí, pero recordamos, o Estudiantil non empezou, prácticamente cambiou todo o equipo durante a tempada, foi cambiando case todo o equipo, despois os nomes non che aseguran nada, ao final nunha categoría como esta, necesitas eso, ter un equipo ben formadiño, tío, porque xa se ve como funcionan as cousas así. Sí, e a parte moi importante tamén o feito de ter un bloque consolidado nesta categoría. Ao final en terceira división pode haber xogadores, pode haber equipos con menos nomes, xogadores menos coñecidos, ou xogadores que venen de abaixo, pero máis ou menos todos son bloques, o sea, todos levan anos xogando xuntos. E bueno,
teñen unha forma de xogar que os identifica como equipo. Estudiantil ao final colleron de aquí, fixeron un equipo novo, e ao final é moi complicado, aparte nunha categoría como deste ano, que foi tan curta, cambiando de adestrador. Sí, é o que dicías ti tamén, Cabo, que ao final en inverno pois cambiaron que a mitad do equipo, marcharon 6 ou 7 xogadores e vieron outros tantos, entón, bueno. Que despois empezou a xogar bastante ben o Estudiantil, a min ao final de liga gustoume moitísimo, pero non chegou, que é o tema. Nunha liga tan complicada, tan onde era necesario rendir xa de primeiras. Como? Que eso, sobre todo tan curta, que a presión de ter que gañar desde o principio xa, e ao final empezas con esa presión, ves que te empezas a meter abaixo, que as cousas non funcionan. Houbo o Estudiantil tamén tivo os problemas co Vista Alegre ao principio de liga, non vos acordades que tiñan un acordo de filialidade, medio se enfadaron, tal, bueno, ao final esas cousas eu creo que tamén minan. Esas movidas afectan, está claro que afectan. E que che iba a dicir? Onde parece que siguen sin funcionar as cousas en Cosomozas, non? É que sí. Non me gusta como encaran esta fase de playoffs, Na, a verdade é que desde que acabaron, bueno, xa desde os últimos partidos da primeira fase, eu creo que, pegaron un baixón que a verdade é que non me explico moito, porque os Somozas ao principio de liga era un auténtico rodillo, que era unha cousa de tolos. Sí. Pero sí, a verdade é que non lle está indo ben, e bueno, era un partido ademais, era un partido ademais para que podía servir un pouco de toque de atención ao Leusa, sí. Claro, para ver marcar un pouco como vas a encarar a fase. E bueno, e ademais gañar e intentar quedar máis arriba posible. Sí, que che iba a dicir, dito isto, os Somozas en pouco menos dun mes convertirase en novo equipo de segunda federación. Pues é que estámoslo facendo por eso, para darlle sorte, porque todo o que dicimos vai a ser ao revés. Pode ser, pode pasar calquera cousa. Aparte son 3 partidos. O primeiro xogalo na casa, o primeiro os Somozas vai no xogar na casa. En caso de pasar ao seguinte, bueno, xogará fora, pero que por certo, non sei se xoga o seguinte, non sei se é contra o Polvorín, non, Cabo, como é, sabes? No, a ver, o Polvorín e o Arousa xa están esperando en semifinais polos seus rivais. É dicir, claro, sí. Pois a verdade é que aí píllasme. Non sei se sería contra o Estudiantil, non sei se, contra o Estudiantil, joder, Dios. Contra o Polvorín ou contra o Arousa. Non sei se sortea, ao mellor sortearase, non creo, non. No, está fixo. Bueno, pois nada, do Arousa Somozas 3-1. A min gustoume moito o Arousa. Mon está a un nivel espectacular. A min Mon me parece un xogadorazo. Despois, estamos vendo xa imaxes do Morrazo, onde gañou o Polvorín cumplindo co que tiña que facer. Gol de Morais, moi bo gol. O filial lucense que sigue a tope, non o descartemos tampouco para ascender para nada, porque moi ben. Mira, Cabo, apuntando que o que decíamos agora fai un momento, Somozas e Chocos, eliminatoria, o gañador enfrenta ao Arousa en semifinais. Entre o Alondras e o Estradense sairá o rival do Polvorín. É dicir, entre o Alondras e o Estradense sairá o rival do Polvorín, vale. Bueno. Correcto, os Somozas ou o Choco, que pase dos dous, xogará contra o Arousa, unha semifinal, na Lomba, e os que pasen entre Alondras e Estradense xogarán contra o Polvorín no Ceao, a outra semifinal. No Ceao. Sairán 2 semifinais, os gañadores de cada semifinal xogarán unha final, o gañador final... Como no Ceao? No Ceao? Bueno, na casa non sei se xoga o Lugo. Xogan en no Anxo Carro. Partido bonito. O mellor... É verdade. Bueno... Pois podemos comentalo agora antes de ver as clasificacións. Quen creen mollarnos, ti máis eu agora, e decir quen vai ascender dos 6 equipos que están. Non, cantos son? Si, 6, non? Sí. Podémonos mollar, Ti vas decir Estradense. Podémonos mollar tamén ca xente, que diga a xente quen cree que vai ascender. Sí, eu vou dicir Estradense, sí. Vou dicir Estradense, ainda... non vou dicir Estradense, porque sí que me gustaría que ascender o Estradense realmente, ao final eso. Xa sabedes que eu son de Estrada e, bueno, claro, lle ben, teño amigos ali, gustaríame que estender o Estradense. Pero realmente vexo como máximo favorito a Arousa, pero con diferencia. Que boa, the best. Nova suscripción, Anoski 12, moitas gracias Anoski. Graciñas pola suscripción. Que vos iba a decir? Ti que dixeches? É que desconcentroume a suscripción. Digo que me gustaría que estender o Estradense, pero creo que o máximo favorito, creo que vai ser o equipo que estenda, vai ser o Arousa. Aparte xoga os 3 partidos
xoga os 3 partidos na casa, e bueno, ao final iso pareceme un factor diferencial, sobre todo agora que se pode meter público. Vale. Pois eu vou dicir... É que cuidado. É que claro, o favorito é o Arousa, iso é así, pero despois... É que sería tirarse moito triple, dicir un que non sexa Polvorín ou Arousa, porque son 3 partidos que hai que gañar para ascender, Ou que? Como? Nada, estás lendo o que pon aí Jengibre, non? Si, estou lendo o que pon, mirado no chat, A ver. é interesante. Non necesariamente o Arousa enfrontase ao gañador do Alondras Estradense. Sen vos non vale furar, non existiría. Digo, Polvorín ou dos Somozas Choco. Claro. Penso que eu entendo o que quere decir. Supoño que o Arousa vais enfrentar ao equipo que pase, que teña a clasificación máis baixa, non? Claro, entón, se pasa, en caso de que pase o Choco, por exemplo, pues destes cuartos Se pasa Choco e Alondras, o Choco sería o rival do... Se pasa o Estradense, xogaría contra o Estradense. Claro. Se pasa o Somozas e Alondras, pois xogaría contra o Alondras. Que como mola ter estes seguidores que temos, Vieito, que nos explican as nosas cousas, porque... Ao final nós tamén, tampouco, non sei. Claro. Informarnos o demais, pero ao final temos tamén outras labores. Mira, tampouco... Mourazos, tirándose o triple, dicindo... Por certo, falando de Mourazos, que está polo chat, pero non está hoxe con nós, Mou anda moi liado con exámenes, con moitos traballos, movidas varias, entón non vai estar. Pero bueno, seguro que o botades de menos, pero dádelle moita forza cando acabe os exámenes, seguro que está de volta. Eu vou dicir, íbame tirar o triple dos Somozas tamén, pero vou dicir que ascende... Vou dicir o que me gustaría. Eu vou dicir que ascende o Polvorín. Vale, pois eu logo veña. E quen pensas, quen crees que si tuveras que apostar... A ver, o Arousa, se teño que apostar 100 euros, o Arousa de cabeza, sen dúbida. A mí pareceme tamén máis claro, e aparte sobre todo isto, porque xoga en casa tamén. Que ao final hai moitos equipos, pero Arousa xogar na casa, bate moito. Ten pinta, sí. Quedamos logo así, non? Estradense, Polvorín, o que nos gustaría, o que pensamos os dous, que vai ascender a Arousa, veremos que pasa, a ver. Vale. Pois nada, mira, vemos a clasificación da permanencia da que falábamos antes. Está Ourense Club de Fútbol primeiro con 45, empatado a puntos co Viveiro que vai segundo, Arzúa 43, e despois un peldaño así por debaixo, Barco e Ribadumia empatados a puntos, o de Ourense con 36, Fisterra con 33, coidado co Fisterra, decíámolo antes, están aí, e despois o resto de equipos xa un pouquiño descolgados, prácticamente descendidos. Moitos descendidos. Sí, no, a ver, están virtualmente descendidos. Se cadra o Fisterra é o que, bueno, o último que pode ter así algunha pequena opción, pero ao final, bueno, tamén son 6 puntos, quedan 12, que ao final terían que prácticamente gañar todos os partidos, que pincharan os de arriba, bueno, claro. É complicado, pero bueno. Pero sí que é certo que eu creo que entre Ourense, Ribadumia e Barco pode haber moita chicha, moita chicha. Sí. Vai estar moi interesante, hai que estar moi atentos ao que pase neste final de liga. Eu creo que tamén vai depender moito dos resultados que teñan Viveiro e Arzúa nestas dúas xornadas, porque despois eso, que comentábamos antes, o Barco ten que xogar contra o Viveiro, recibe o Viveiro e visita o Arzúa nas dúas últimas, e poden cambiar moitas cousas de se estes equipos están salvados ou aínda non se salvaron. Xa te digo, os 3 primeiros veñen en moi boa dinámica, boa xeira, e penso que os 3 primeiros vanse salvar. Eu penso que casi 100%, aseguraría, Moi mal teñense que dar as cousas, pero eu, por exemplo, no Arzúa sempre confiei e sigo confiando a morte, Vieito. Ben o sabes. Que sí. Pero bueno. Pregúntanos aquí, Jengibre, como é a vindeira... Tes por aí os partidos? Sí, teños aquí. Mira, por exemplo, comentámolos. O que nos, bueno, aquí o que nos importa un pouco para a salvación. Sí. Xogan na vindeira jornada o de Ourense e Arzúa, partido importante. Sí. Outro partido moi importante que é Ribadumia e Viveiro, que tamén aí pode haber chicha. Ourense Estudiantil e Barco as Pontes, e Pontellas Fisterra. Pero eu creo que este Ourense Arzúa e o de Ourense Arzúa e Ribadumia Viveiro son moi chaves, porque dai, según os resultados que haxa, poden cambiar moitas cousas. Contra quen xoga o Barco? O Barco, perdón. O Barco xoga cas Pontes na casa. Vexo que cas Pontes na casa. Partido en teoría fácil para o Barco, para golear como fixeron contra o Paio Saco na anterior xornada. Sí, aparte os Pontes é un equipo que, bueno, fora da casa, sí, frouxea bastante. Sí.
Pero claro, o Arturo e Viveiro, se perden con Ribadumia e Ourense, é que se meten en problemas. Claro, ao final. sí, totalmente. Mira, dinos, Entón, di Brains, é clave. Di Brains, o de Ourense, o equipo do povo, que se salven eles, sen dúbida. A xente, vexo que queren moito o de Ourense, hai un cariño especial por este equipo, verdade? Sí, eu creo que sí. A ver, eu creo que tamén ven un pouco dado, porque ao final Ourense Club de Fútbol é un pouco, eu creo, o herdeiro do Ponte Ourense. Claro. Non sei se, bueno, espero non ofender a ninguén, porque, bueno, xa sabedes o rollo que hai en Ourense. Pero, bueno, é un feito que así, o Ponte Ourense pasou a denominarse Ourense Club de Fútbol, o que era o antigo Ponte Ourense. E, bueno, o U de Ourense naceu un pouco por parte de moitos socios do antigo Club Deportivo Ourense, que a idea de volver bueno, pois a ter un equipo que representara a toda a cidade de Ourense. Sí, Entón, bueno, eu creo que, bueno, Sí, ao final, moita xente que era do Club Deportivo Ourense ora identifícase ca UD, como haberá tamén xente do Club Deportivo que se identifique co Ourense Club de Fútbol. Posto, non sei. Graciñas por ese follow, el Pechos, creo que eras, non? Benvido a familia de Non Vale Furar. E mira, Beto, xa para acabar ca clasificación de terceira, xa pasamos a preferente rapidamente, que nos queda unha xornada. Bueno, vemos como acabou a Liga, que Arousa quedou terceiro, Polvorín cuarto, quinto Somozas e Alondras sexto. Imos ca preferente, que está tamén moi bonita. Hai 7 equipos, non sei se os sei de memoria, verdade, pero 7 equipos que xa están clasificados para a segunda fase, para a fase do ascenso, que son o Sofán, o Noia, teralos por aí, o Barbadás, está tamén o Atlético Arnoia, creo. Hai varios, pero bueno, ímolos comentando, senón, O Noia, a Sarriana, o Ponteareas, o Xuvenil de Ponteareas, e creo que xa está, non? É o Gran Peña. Sí, é o Gran Peña. Van 7. Exacto, sí, pois son eses. Porque hai un grupo, o único grupo no que aínda non está todo decidido. Bueno, todo decidido. O primeiro posto é o grupo o subgrupo A do grupo Sur, onde están o Arnoia e o Barbadás aí con 16 puntos. Claro. Bueno, de feito, xoganse este fin de semana. É que sí, hai moito, Atlético Arnoia e Barbadás. Hai moitas cousas en xogo, hai partidos, hai equipos que xogan o segundo posto, o terceiro, que recordamos, os terceiros van xogar Copa do Rei o vindeiro curso, bueno, moitas cousiñas en xogo. Imos cos resultados deste finde. Imos cos resultados. Vale, o Laracha, que está facendo unha tempada bastante mala. Non sei que pasou en Laracha, Maki que é desa zona, ao mellor podenos contar algo do Laracha. Laracha 0, Atlético Montañeros 2, Santirso 1, Betanzos 1. O Vitoria Arteixo foi aprazado por COVID. Sí, o tema do Laracha, aparte, chamounos bastante a atención, porque, home, sempre foi un equipo que estivo aí en preferente ben, algún ano en terceira división, e ao principio de Liga, a verdade é que, non sei, non nos esperábamos isto, tampouco coñecemos moito, verdad? Non sei que pasou. Deixou de ser o filial, non? Do Deportivo xa fai, non ten nada que ver co Depor, entón foi o Deportivo C, claro, anos. Agora xa non, entón a mellor notase iso. Despois, no subgrupo B do grupo Norte, temos un Opino 0, Puebla 0, moi ben Opino este ano competindo en preferente ao final, parecía que non lles iban sair nada, e mira, bastante ben. Boiro 1, Dubra 1, e Xallas 1, Noia 3, o Noia campeón do grupo, con esa vitoria en Santa Comba. E Boiro que vai na xogar na última xornada. Xoga contra quen xoga o Boiro? Puebla, pode ser. Noia. Claro. Xornada que de feito é o que quería comentar, que o Boiro empatou co Doura na casa e o Boiro se chega a ganar, xa estaría. Tiña de gañar esta primeira fase aínda, porque sería se lle ganar o Noia tería o gol a verás gañado. Claro. Despois de gañar en año tamén. Pois bueno, a ver que pasa, a ver, eu supoño que os dous, non? Noia e Boiro estarán ten pinta. Sí, claro, sí, pero o que pasa é que, bueno, xa sabedes, é distinto pasar de primeiro que de segundo, os primeiros pasan a segunda fase con 3 puntos, os segundos pasan con 1 punto só, entón, bueno, iso e despois, para a xente que non saiba como funciona despois iso, bueno, o que acabas de dicir ti, pasan con 3 os primeiros, con 1 os segundos, e despois xogan 4 partidos, só son 4, e xogan unha única volta contra os equipos de outros grupos, é dicir, no grupo norte xogan contra os outros 4 equipos dos outros 2 grupos e despois haría dai os 2 primeiros ascenderían, non? Era así. Correcto. Tendrían 2 de todo o grupo norte, de toda a zona norte, e 2 de toda a zona sur. Mira, pregunto ao Rei Fabiano, parece de máis 3, máis 1 sumas o que ten cada un? Non, penso que non? Eso é unha nova liga xa casi de cero, non?
Sí, Creo eu que penso sí. que sí. Vale. Despois, no grupo C, noso grupo C do grupo Norte, Santa Vallés 2, Arriana 2. Sí, sí. Pero a verdade, agora que o dixo, agora Eu xa me fai dúbida. No, no, a ver, eu duvidei no tío, pero eu penso que sí, que empezan de cero, porque senón hai equipos que teñen moitísima ventaxa. Se non tería sentido sumarlle máis un ao segundo e máis tres ao primeiro, sabes? Non ten ningún sentido. Eu penso que empezan de cero, pero habría que aseguralo. Home, se quedas primeiro, podes quedar primeiro por un punto e ao final dá un pouco igual quedar primeiro que o segundo. Bueno, entón, Eu penso que non. Bueno, compróbose tal por aí mentre eu vou dando resultados. Mira, Ribadeo foi aplazado contra o Foz, Club Lemos 1, Residencia 1 aquí, Sarriana xa é líder. A última xornada entre Residencia, Lemos e Santa Vallesa irá o segundo do grupo e o terceiro tamén. Despois, noso grupo A do Grupo Sur, en Ourense, Polígono San Ciprián 1, Nogueira 1, Barbadás 3, Verín 0, golpe sobre a mesa aquí do Barbadás que deixa ao Verín sen opcións, e Velle 0, Atlético Arnoia 0. Na última xornada, o Arnoia e o Barbadás xogaránse o primeiro posto do grupo. Despois... Mira, Cabo, xa a ver, empezan de cero, verdad? Empezan de cero. Claro. Sí, os primeiros con 3 puntos, os segundos con 1. Claro. Era visto. Vale, pois seguimos cos resultados entón. Mondariz 3, Porriño Industrial 2, Cultural Areas 3, Caselas 4, Valladares 0, Juvenil Ponteareas 1. Ollo, Miguel Fieiro, fíxenos unha raid con... Ollo, unha raid, moitas gracias Miguel, con 23 fenómenos. Mira, ven moita xente de Miguel, Sí, señor. Moitas gracias, Miguel, sí, señor. Benvidos a todos, chavales. Mira, que nos siguen. Que grande, Miguel. Que grande, Miguel. Sí. Xusto estábamos repasando aquí a preferente, tío. Estábamos aquí con 13 personas e mira. Sí, señor, graciñas, Miguel. Gracias a todos por estar aí. Veña, rematamos que a preferente e imos a facer algún show, paréceche? Que teño un show para ti. Veña. Sí, veña. Por último, Gran Peño que falábamos antes, 20 puntos, e o Pontevedra B e o Vilalonga vanse xogar o segundo posto do grupo, na última xornada. Aparte, o Pontevedra está máis fácil que xoga co Umia, o Vilalonga xoga co Gran Peña na casa. Sí, señor. Pois deixamos aquí preferente. Bueno, tampouco é un partido excesivamente complicado. Efectivamente. Mira, pregúntanos en la Liga en cal está. E dinlle alguén aquí no Puticlub. La Liga está en primeira, non? O la Liga autonómica. Queremos o la Liga de volta, non? Queremos o la Liga de volta en preferente polo menos, o la Liga. Son un pouco de la Liga, eu vim ali uns anos en la Liga, entonces quero lle ben, aparte gustame moito o cocido. Son un amante do cocido, Cabo. Sí. Aparte é un equipo que, bueno, estivo anos en segunda B, en terceira división, e ao final é un equipo histórico que non está onde se merece. Sí, señor. Están seguindo moitísima xente, gracias a todos, el canalla Rubens, tío. Este home xa estivo por aquí algunha vez, penso eu. Sí, a mí tamén. Mira, pregúntache, como que viviches en Lalín, Xan Jefe? Viches en Lalín, Vieito? É totalmente verídico, pero vivín, bueno, non moito, eu tiño familia en Lalín, meu pai de Lalín, entón vivín, pois, hasta que tiña 5 anos, ou si, xa fai moitos. Ai, pero son moitos anos, En 5 anos podes facer moitas cousas. Moitas, bueno, depende. Si son dos 20 aos 25, si que podes facer moitas cousas. Si son dos 0 aos 5... Joder, pois fixaches a Cristo de movidas dos 0 aos 5. Aprendiches a falar, a camiñar, a cagar sentado. Bueno, algunhas cousas desas que mencionaches, e non vou dicir cal, aprendí máis tarde dos 5 anos. Pregúntache, que che gusta máis, o lacón ou o donato? Que che gusta máis, o lacón ou o donato? Gusta máis o lacón. Mira, pregunta jengibre, que ahora están aquí preguntando. Ti xogarías no Melide, quitarías o posto a Cabo? Somos futbolistas diferentes, Vieito, a ver. Bueno... Eu sí, somos diferentes, outro perfil sí, de futbolista, total. No lateral dereito, ao mellor, sí que poderíamos loitar por un posto. Eu son, quizáis, un lateral máis veloz. Vieito un xogador máis de clase, non? Así, algo así. Un pouco máis defensivo, penso eu tamén. Mira, pregúntanos Xacoquín 19, se pensamos que o Lugo vai se manter, pois imos falar agora do Lugo, pero primeiro que che parece che fago un xogo que falando un pouco da enquisa que ten, a enquisa que ten. Ostra, vale. A enquisa que temos en Twitter, por certo, a de a quen votan de menos na selección. Como vai? Pois mira, Angeliño, a xente vota de menos a Angeliño, un pouco a Brais Méndez e a Borja Iglesias, despois a outros, hai 56 votos. Pero bueno,
Eu vouche dicir unha cousa, vouche dar pistas e tes que adiviñar dous xogadores. Primeiro un e despois outro. Son xogadores galegos, simplemente non che vou dicir que categoría, xogadores galegos, poden ser de preferente, bueno, preferente non vai ser porque só coñecerás a non sei, o diante. Vale. Sí, veña. Pois veña, mira, primeira pista, que participe a xente no chat que ahora que estamos así máis xente, que a ver se adiviñan antes que a ti, se adiviñan antes que a ti, perdes. Veña, va. Primeiro xogador. E primeira pista, xogador de 24 anos. Sóltame un nome, Vieito. Pois Miki Villar. Non é Miki. Segunda pista, ocupa un posto no medio do campo. Non é Iago Falqué, Volk. Andiveche cerca, amigo. Posto no medio campo, Brais Méndez. Non é Brais Méndez, andiveches cerca, Vieito. Pasamos a pista número 3. Compartiu vestiario con Agulló, con David Soto e con Dani Pedrosa. Dani Pedrosa, actual xogador do Racing Vilalbés, non o das motos. Tic-tac, o tempo corre. Ui, que cerca andan, Denis Suárez, Brais Méndez, Maradona. Como? Hugo Rama. Ai, adiviñou Vieito antes que a todos, Villares, no. Era Hugo Rama, chavales, era Hugo Rama, mira. Tiña outras pistas, tiña que o pasado curso debutou no fútbol profesional, que logrou un ascenso a segunda división cun equipo de fora de Galicia, que vestiu as cores vermello e branco a tempada pasada e que luzo 10 e ten un golpeo espectacular. E ademais que comparte apelido co porteiro do Paio Saco. Esas eran as pistas. Sí, señor, pois moi bo xogador Hugo Rama, o de Sigüeiro, a verdade que é un auténtico xogadorazo. Joder, moi novo ainda, E a mí non me sorprendería, Cabo, que acabara no Celta. Mira, eu vin en Twitter que a Peña o quería no Celta. A xentiña pedía Rama para o Celta, pero bueno, a ver que pasa. Eu digo unha cousa, eu patelo no Celta, non, evidentemente non para ser titular, pero vas decir unha cousa, vas decir, patero sitio. Claro, xa vas criticar a Baeza e vas decir, para metelo no lugar de Baeza tamén. Evidentemente pareceme bastante mellor Hugo Rama que Baeza, sen dúbida. Bueno, pois veña, pasamos ao segundo xogador, a ver se alguén adiviña antes que a ti. Este é máis complicado, xa cho digo, Vale. Veña. Pista número 1. Xogador de 29 anos, Vieito. Veña, xogador de 29 anos. Hugo Mallo. Non é Hugo Mallo. Pista número 2. Ocupa un posto na banda ou detrás do punta. Pazolo, din por aquí. Non é Pazolo, pero andiveches moi cerca. Banda ou detrás do punta. Na banda ou detrás... Son galegos, non todos? Son todos galegos. Na banda... É que son moitos equipos, non sei. Na banda detrás do punta, pois... Eu que sei, paso, non sei. Pasamos, pois mira, seguinte pista. Compartiu vestiario con Fabiño, actual xogador do Liverpool, con Fabiño, con José Rodríguez, o gran José, e con Ander Capa, lateral dereito do Athletic de Bilbao. E andan dicindo moitos nomes, a Belenda, Moja Chaboura... O rei Fabiano ten unha carallada con Moja Chaboura. José Lumato. Non é José Lumato. Non é Joselu. Pista número 4. Canteirán do teu equipo, Vieito, do Celta de Vigo. Uf, é que non adivina nadie. Joder. Sí, da túa quinta. Ollo, hai un acertante no chat, pero non o mires. Xa adiviñaron varios. Sí. Era J. Peleteiro. Sí, señor, rapaces. Que ben, Moi ben. J. Peleteiro, mira, tiña quinta pista, aventura en Inglaterra, onde rendiu a moi bo nivel, nado en Pobra do Cabramiñal, tamén se fala por el por outros motivos fora do terreo de xogo, xogou no Alavés esta tempada e o seu nome é unha letra. J. Oye, non iba nada mal a de Joselu. E a de Joselu tamén. Ademais, era Joselu, pero bueno, Joselu ten 31, pero Lucas Vázquez ten 29, o sea, é do 91 tamén. Joder, vaya quinta seiu de aí, Vieito Baliño, J. Peleteiro, Lucas Vázquez, espectáculo, tío. Ao final todos ganan cartos menos eu, Cabo, é un desastre. Xa. Ao final o que máis apuntaba que era eu foi o que máis... Ostra, e da miña quinta quen está con 23 aniños, tío? Non sei, da túa quinta... É que non hai vos xogadores, Non ano por culo, 98. Mbappé, non? Está Mbappé. Mbappé de 98, creo que sí. Joder. Bueno, pois xa está, ata aquí as pistas de Cabo no día de hoxe. Querido Vieito. Moi ben, pois agora eu penso que é tempo de falar un pouco dos tres equipos que quedan, nos tres equipos que están rapidamente. máis arriba. Falamos primeiro galego. Do Lugo.
falamos primeiro do Lugo, sí, que non lo pediron antes, así xa... Pois o Lugo... Xa deixamos aí. Ostra, Pois o mira, Lugo, unha cousa, antes de nada, Vieito, perdón, é que me están preguntando se xoguei cun chaval que se chama Borja Piñeiro. Claro que xoguei con Borja é moi amigo meu, de feito. Quen eres? Xaco King, porque Borja Piñeiro é un futbolista moi bo, o Mbappé chamábanlle, o Mbappé de Melide. Así que, perdón, corteiche, Vieito. Nada, pois nada, dicía un pouco, que falábamos un pouco ao principio do programa, non? Que ao final o Lugo sí que parecía que tiña unha pinta horrible, porque fai eso, un mes parecía que non había Dios que o salvara. Pero bueno, ao final, un par de vitorias, sobre todo a vitória de onte que é importantísima, e bueno, que ao final agora mesmo depende de si mesmo para salvarse, o que parecía imposible. Sí. Fai unhas poucas. A ver, mira, eu vouche dicir a verdad. Antes, primeiro déxame contestar a Xaquín, moi ben. Sí, verídico, creote Xaquín, porque fixo o ciclo de cociña. Que guai, tío. Bueno, que che iba a decir, perdón. O Rayo Vallecano, estiven estudando un pouco os equipos que xogaban contra o Lugo, que estaban na loita, o partido do Lugo, vexo complicado aínda así, moi complicado, tío. Claro, complicado, realmente ten que ir a xogar a Vallecas, que é un campo complicadísimo. E bueno, aínda que o Rayo ten bastante feito para entrar na promoción, en caso de que gañe o Sporting decisión contra o Almería, pois vai a ter o Rayo vai ter que gañar tamén. E de aparte teñeno o que ten máis de cara para salvarse, penso eu, é o Logroñés, que xoga na casa. Sí. Contra o Las Palmas, que non se xoga absolutamente nada. Sabes, o Lugo que pasa? A gañar un pouco. Sí, a ver, o Rayo, sí, xógase a vida, pero tamén o equipo que está loitando por entrar na fase, nos playoffs, é o Sporting de Xixón, se non me equivoco. E xoga contra o Almería, e o Almería tamén é un moi bo equipo. Entón, o Rayo a mellor é que claro, o empate tampouco lle vale de todo o Lugo, é complicado, tío, é moi complicado. O Lugo eu creo que ten que gañar. O Lugo ten que gañar. Eu creo que se non gaño o Lugo é moi difícil. É que che iba a decir, falando un pouco do partido de onte. O Sabadell vai xogar co Mirandés, que o Mirandés non xoga nada, é complicado, E bueno, é o Castellón co Málaga, que tampouco se xoga nada. Ainda que o Castellón está a 3 puntos menos, está máis complicado, pero sobre todo o Sabadell e sobre todo o Logroñés, que xoga na casa. Co Español, non? Eu creo que poden gañar Alcorcón co Español. O Alcorcón tampouco vai perder na casa contra o Español. A ver, podería pasar, pero... Bueno, pero o Alcorcón xa está aí con 45, non sei. Sabes? Eu miro máis ben os de baixo. O Logroñés e o Sabadell, que creo que son os que lle poden arrebatar un pouco esa posición de privilexio ao Lugo. Está feo, pero bueno, falando un pouco da alegría que lle deu o Lugo a súa afección onte. Gerard Valentín, tío. O segundo gol de Gerard Valentín é que mete o Messi, tío, están falando del 5 días, tío, porque tremendo golazo. Gerard Valentín, eu creo que é un xogador, ademais, que, bueno, este ano ten bastante, ao ser un xogador bastante explosivo, ten moitos problemas cas lesións. Sí. Eu penso que eso penalizou moitísimo o Lugo tamén, porque realmente un xogador así é diferencial. E despois, eso, a lesión de Gerard Valentín, as lesións que tuvo Puma Rodríguez, que ao final son dous xogadores de banda que son... que prácticamente son pero mira, do mellor. Sí, Gerard Valentín nunca foi un xogador de marcar goles, pa nada, onte con un doblete, tío, espectacular. Pregúntanos ao Rei Fabiano. Se ten o gol a veraxe o Lugo, non o ten. Penso que o Alcorcón lle meteu unha que lle gañou o Alcorcón, incluso non Anxo Carro. Non sei se estou falando de memoria, pero penso que non o ten gañado, eso é un percaliño, un pequeno percal. O Lugo a veraxe non ten con ninguén. É que moi vai. Bueno, é un milagre. Se quedan na categoría, para min vai ser un milagre. Habería que celebralo indo a Fonte do Rei aí, os que se xa desde Lugo, meténdovos na fonte, tío, porque un 3. O Lugo ten que gañar o seu partido. Ao final é un partido, son 11 contra 11, pódese gañar. É complicado porque o Rayo está xogando o que está xogando, e aparte anda ben, porque o Rayo anda últimamente moi ben, xoga moi ben ao fútbol, e é un rival complicado, pero é un partido pode pasar de todo. E o Lugo eu creo que non lle vale outra que gañar, realmente. Teñen que saír a por todas, É que o Rayo, ademais, é un equipo que na casa... Haberá afición no partido? Poden entrar aficionados xa, non? Claro, sí, supoño. Están entrando xa a xente. E bueno, a ver que pasa. Que estarías disposto a facer se salva o Lugo? Perdón. Que? Que estarías disposto a facer se salva o Lugo, Vieito? Algúnha locura?
No, eu creo que deberías facer ti, porque eres un home que presume de De luguismo. Luismi. Dis que é o teu segundo equipo favorito. Eu Dos penso que meus non sei, favoritos. A ver, máis pois, indicado. que o digan por aí polo chat, que me digan algo, eu móllome se si ou se non. Eu son un cagao, así que non creo que faga moita cousa, pero bueno, ao mellor, Mira, o próximo xa que día... falaches, Que? xa que falas de mollarte, xa que falaches da Fonte do Rei, eu creo que non hai mellor cousa que Sería ir a Lugo e espectacular. bañar. Pero, bueno, xa o veremos, non especificamos unha data específica para facer eso, pero pode que pase en algún momento. Xa se conto despois, pero... Pasa entre 3 anos non conta. No, ten que 3 ser- anos non. Mira, dime, Un mes, por exemplo, un mes ou... Mira, dime, estánme dicindo Tres cousas, semanas. que son inviables, estánme dicindo Xaco King, que se rape ao cero. Eso non vai pasar nunca ata que me este empezando a quedar calo de verdad, que espero que pase un par de anos. Que afeite o bigote, nin de coña, tío. Levo sen afeitar o bigote rollo con cuchilla, anos, vieito. Incluso na cuarentena non afeitei con cuchilla. Desde que che saiu. Claro, máis ou cando menos. me saíu con 13, 14 anos, dixe, isto pa sempre xa. Bueno, e outro, outro que ten complicado, que se complicou un pouco a vida demais, é o de Porabanca. Ai, sí, Porque- perdón, falemos do Depor. Tiña un partido esta semana co Sporting Huelva, que sí que era en Huelva, era un partido, bueno, que non é un partido fácil, pero realmente era un partido que de gañalo, poñese bastante cerca da permanencia. Sí, e agora complíquese un pouquiño bastante, non? E complícase un pouquiño bastante porque quedan 9 puntos e están a 5 Sí. de salvación. O sea, non Recordamos, sei, é complicado. Despois, bueno, dependen un pouco do Eibar, teñen que intentar pillar o Eibar, pero por exemplo, o Eibar xa xoga esta semana. Bueno, Eibar ou Arroyo. sí, a semana pasada acórdome que El Arroyo, que é o último clasificado. hmm, Entón, bueno, teñeno, a verdade que é complicado. sí. Teñeno complicado. Recordo a semana pasada, tío, cando fixemos o 2 días despois, o día seguinte, xogaba o Depor contra o Atlético de Madrid, vin o partido e foi un gran partido de Depor a banca, eu dixen, este equipo tense que salvar, pero non me esperaba o que pasou esta fin de semana, a verdade, ese resultado tan duro de 3-0, foi un resultado feo, bastante feo. Sí, bueno, aparte o Depor, a ver, o Depor eu creo que agora, a pesar deste resultado, o Depor eu creo que anda, bueno, pois non anda mal, realmente, o que pasa é que, bueno, penaliza moitísimo o inicio de liga que fixeron, non? Porque estiveron, non sei, Xa, sin gañar un partido perdendo, aparte perdendo con oleadas moi duras, Joder, o sea, dá e unha tanto. sensación de equipo desfeito ao principio de liga, eso ao final, pois evidentemente penalízate moitísimo, son puntos que deixes de sumar, e os outros rivais collen ventaxa. Sí, E agora señor. recortar Pois a ver que pasa co Depor a banca, estaremos moi atentos. Sabes contra quen xoga este fin de semana? Ou alguén no chat? Porque eu non o sei. Sí, xoga con... Bueno, acabo de verlo, home. Seguro que Cisco o sabe, que é fiel seguidor do Depor a banca. Tiene unha co peixe, realmente. É que é unha cousa increíble. Co Tenerife. O Tenerife na casa, sí, señor. Gracias, Dani. Bueno, o Tenerife que está aí arriba. Non se xoga nada, porque xa non lle dá para entrar nos 3 primeiros postos, pero está aí Confiemos. arriba, un partido. Bueno, veremos que pasa. Confiemos, En todo confiemos. caso, Sí. E a ver como vai a cousa. Vale, pois non xogan este fin di Cisco. Ves, sempre anda apuntando nos Cisco no fútbol feminino, controla moito, xogarán para a semana que ven, non? Ou cando? Descanso, hai descanso. Bueno, pois xa xogarán. Agora imos cun equipo que non vai volver a xogar esta tempada. Os do Chacho, o teu Celtiña, vieito. Que empezou gañando, non? 2-0, ou canto foi? Empezou gañando 2-0, sí, pero perdeu 2-3, evidentemente. Bueno, non se xogaba Bueno. nada tampouco, non pasa nada. Non, home, xogábanse, bueno, pois xogábanse 3 puntos e o que se xogaba era o Betis e nada, ao final un pouco na tónica de sempre, deixaron boa sensación, o Betis ten un equipazo e ao final acabouse levando o partido. Agora o que máis interesa é, pois, bueno, sobre todo renovar a Miñambres, o director deportivo, que xa parece que está encaminhado, que se dará nos próximos días, e sobre todo, pois, pechar a renovación do Chacho, que, bueno, é o verdadeiro artífice desta boa campaña que ao final realizou o Celta, porque ao principio, recordemos, con Óscar García era un auténtico desastre. De feito, cando chegou o Sí. Chacho, o primeiro partido contra o Sevilla da primeira volta, perdeu, o Celta puxose último, e, bueno, a partir de aí, espectacular. Non, espectacular, bueno, cos seus tuvo algún fallo aí, bueno, algún partido que debeu gañar e non o fixo, pero ao final eu creo que estando ao que estábamos acostumados nas últimas tempadas, creo que nos podemos dar por satisfeitos. Cun canto nos dentes.
Efectivamente. Que te iba a decir? Sen contar a Iago Aspas, sen contar a Iago... No, vouche poñer nun apreto. Top 3 futbolistas do Celta esta tempada. E claro, vas dicir Tapia e Aspas, pero... Efectivamente, Tapia e Aspas fixo. E despois, igual digo Brais, o mellor, A ver, ou Mina. Vou facer unha enquisa entre a xente... Brais, porque mira... Claro. Vou facer unha enquisa ca xente de un minuto a ver a quen escollen como mellor xogador da tempada para o Celta. Paréceche? Así rápida. Pareceme fenomenal. Que nos queda? Dime, o que ti queiras. A ver. Eu digo que escollera o mellor xogador do Celta este ano, non escollo a Iago Aspas, escollo a Tapia. Claro. Bastante claro. É que é ese o tema. Parece un xogador que era totalmente necesario no Celta dende facía anos. E bueno, este ano a verdade é que se saiu. Aspas fixo un temporadón exactamente igual que fai sempre. Xa está, botade aí. E algún altibaixos, pois estivo lesionado tamén. E bueno, de Tapia foi simplemente escandaloso. Sí, é que eu teño dúbidas, é que a ver o que votan. Mira, está Aspas, Brais, Onésimo, votaron por Onésimo. Non fagades a coña de... Xa están votando Onésimo, tío. Votaron 2 a Onésimo. Non fagades a coña de Onésimo, que o puxen por poñer, joder. Foi o mellor do Celta, claro. O Onésimo, tío. É aceptable, Onésimo tamén foi É que estou vendo as votacións en directo e Tapia que se pon con 3 votos, Onésimo con 2, Aspas con 2 e Brais con 1. Mina con 0. Eu che digo, eu penso que o de Tapia, creo que o de Tapia que foi un escándalo. Aparte, penso que é un xogador dun nivel superior ao do Celta, é un xogador top. É que tamén che digo, ao principio de tempada un pouco que o que mellor estaba era Tapia, sen dúbida, e foi a gran sorpresa, o mellor sí que merece ser Tapia. Mira, gañou Tapia, xa acabou a enquisa, votaron non sei cantas persoas, pero gañou Tapia, por un voto. Eu creo que foi durante toda a temporada, porque eso, moi bo, Brais e Denis e Mina acabaron moi ben, pero sí que é certo que Aspas tuvo aí certos altibaixos, sobre todo ao principio de liga. Sí. Acabou de empezar ben ao principio, e Tapia eu creo que foi o máis regular. Sí. O máis regular. Sí. Pois, gracias Moisés Pombo, grande Moisés Pombo por ese seguimento. Bueno, e que máis? Pouco máis, porque son as 12:15. Sí, é tarde. É tardiño. E penso que son horas xa de ir retirando. Falamos de todo o que nos traía esta semana. Bueno, despois se queres podemos comentar así a grosso modo, así por arriba, o tema do ordenador, do adestrador, que, bueno, por exemplo, no Deportivo xa parece que está pechado prácticamente a falta duns flecos Borja Jiménez, adestrador que empezou a tempada no Cartagena, e o votaron, pero que, bueno, levaba 2 anos seguidos ascendendo a segunda división con Mirandesa. É moi posible, que chegue Borja Jiménez. Ala, marchou Vieito. E déixame solo, tío. Bueno, pois se non ven Vieito, vou despedir, Jengibre, ata a próxima. Rapaces, como sempre, un placer. Imos intentar facer unha raid, está volvendo Vieito. Que pensades da marcha de Iago no Compostela? Xa volviches, Vieito? Xa estou. Pois Iago, a ver, a onde vai Iago? É que dixemos os dous que iba a ir para o Depor, creo. Parece que vai Borja Jiménez ao final. Bueno. Sí, bueno, a ver, eu creo que non sei se... Creo que hasta pode haber opcións de que Iago, o mellor, pois que non entre en ningún lado este ano, que non sei, porque sí, era eso, Borja Jiménez parece que o ten prácticamente feito, falta duns flequiños. Despois, o que comentábamos tamén, que, bueno, o Pontevedra xa manexa tamén os seus nomes, a Sierra, a Fran Justo. Entón, bueno, non se sabe moi ben onde pode acabar Iago. Falábase do Numancia e detrás do Celta B. De momento as cousas están moi verdes aínda, eu creo que, bueno, aínda nos quedan unhas semanas por diante nos que van a pasar moitas cousas, vai haber moita rumoroloxía e, bueno, xa veremos. Exacto, mira, dio o Rei Fabiano, Fran Justo Pontevedra. A min faría especial ilusión ver a Fran Justo nun banquiño grande como o do Pontevedra, ali en Pasarón, gustaríame, a verdad. Sí, ademais eu penso que tamén, non sei, que ao final tampouco controlo moito como está o clube por dentro, pero bueno, sí que penso que o Pontevedra vai ter que buscar un adestrador que non teña demasiadas pretensións económicas. Claro. Porque os xogadores tamén, porque eu creo que o esforzo que fixeron este ano a nivel económico... Charles Brown. Eu creo que lles vai costar
aí pasar factura. Pode ser. Pois mira, que che parece se agora cortamos transmisión, pero deixamos estes temas para incluso falalo outro día así, non sei o que lle parece a xente, falalo así nun horario así 11 da noite, así, cando a xente xa está así na casiña tranquila, falalo con calma con todos, en plan compartir impresións. Outro día, eu que sei, mañá pasado, cando sexa. Xa iremos falando. Sí. No, mañá non, porque nós non podemos traballar 2 días seguidos, claro. A mí eso parece traballar 2 días seguidos, parece un auténtico abuso. Pode ser. Quen che iba a decir? Recordamos o de a suscripción, os suscripcións, chavales. Tivemos 3 suscripcións no día de hoxe, estamos super contentos. Xa sabedes, tedes poder facer suscripción gratis con Amazon Prime, unha ao mes a un streamer, podemos ser nós. E nada, estamos moi contentos, moi agradecidos porque sempre estades aí. Gracias tamén a Miguel Fieiro que nos fixe unha raid espectacular hoxe, non sei, pouco máis que dicir, non, Vieito? Imos facer... Sí, gracias absolutamente todos. E nada, eso, que comentabas, Cabo, que sí que está moi ben a idea, verdad, que está moi ben a idea esa, de falar. Algún día quedar, falar un pouco de, bueno, da rumoroloxía, todo que rodea a segunda B, terceira división, estas cousas que nos interesan a nós, a primeira, a segunda, incluso a todo. Falar un pouco dos rumores, de como vai o mercado e todo eso. Ainda que, bueno, ahora ainda está comezando a cousa, pero, bueno, xa hai cousiñas. Que, por exemplo, no Compos tamén parece que está bastante... Parece que está tamén bastante claro, bastante cerca, que sexa Rodri o adestrador, non? Polo que vin eu por aí. Rodri que era o segundo de Oiches, que che iba a decir? Non o vas crer, pero ao mellor temos que estar un ratiño máis falando e eu teño que ir marchar un momento porque quedou sin batería o ratón, entón non podo pechar o streaming. Sabes o que che digo? A ver, pois, pronóstico Villarreal-Manchester United, bo tema de conversación. Espera, que vou buscar o cargador, pero vou preguntarlle a miña irmá porque eu non teño nin idea onde está. Volvo en 3 segundos. Moi ben, aquí... Que desastre. Bueno, pois sí, non ten absolutamente nada que ver con nós, realmente Villarreal-Manchester, pero bueno, por mollarse xa que estou aquí, pois eu casi vou apostar polo Manchester United. Parte un equipo así bastante histórico, un equipo que, bueno, que eu de malo recordo para min polo que pasou co Celta, verdad, fai uns aniños, que eu estou convencido, non sei que pensades vos, pero estou convencidísimo que aquela histórica semifinal da UEFA, Celta-Manchester, estou convencidísimo que se a pasar o Celta, gañaría a Europa League, non sei que pensades vos, pero que eu estou seguro. Rato de cable, pareces novo. Sí, é que a mí non me gustan os modernismos. Por certo, que? Por cento de posibilidades de ascenso que lle dou a Estradense, pois realmente doulle un 35%, 35%. Aparte, non sabedes como está a Estrada, está totalmente, a vila está volcada co equipo, está todas as rúas engalanadas con bandeiras do Estradense, bueno, está sendo unha verdadeira paixón eso. A xente está contentísima, está con moitísimas ganas de que chegue a fase de ascenso e de ascender. A verdade é que a xente ten a ilusión de ascender e eu creo que os xogadores tamén a teñen e que van a intentar seguro hasta o final. O sea, que se está creendo na Estrada que se pode conseguir o ascenso. Vieito, teño outro problema. Vou desconectar o meu micro porque non teño un lugar para conectar o USB. Estos son todo problemas, A ver se me sigue escoitando, Creo que non, pero bueno, da igual. Non sei, é igual. Sí que se che escoita. Bueno, eu polo menos escoito-te. Non sei se che escoitan os nosos followers, pero eu sí que te escoito perfectamente. Bueno, pois iremos despedindo logo, non? Que son as 12:20, mañá habrá xente que terá que madrugar. A verdade é que... Bueno, son cousas que pasan, rapaces. A verdade é que é o que hai. A xente de Melide, que a tecnoloxía non se leva demasiado ben. Xa sabedes que, bueno, ali aínda casi descubriron a roda outro día. Que vai, bro. Xoga Xaco Quín, no Estradense xoga un amigo meu que xogou poucos partidos, pero bueno, o gran Óscar López, sí señor, bastante un tipo que me levo bastante ben con el, porque é do Milladoiro, ademais, bueno, eu estuve un anos entrenando no Milladoiro, entrenaba os rapaces da súa xeración. Bo xogador, ainda marcou un gol importante outro día, non recordo contra quen foi. Cabo, contra quen foi o gol que marcou o Óscar López do Estradense outro día no último minuto? 0-2, creo que foi. Vilalbés, eso.
estas cousas só lle pasan a Cabo, quere que vos lo transmita. Eu non sei se os coitades ou non, eu os coito perfectamente, pero bueno. Sí que llevo a cobrar este tempo a Cabo. Que, por certo, deberíame pagar unha churrascada, polo menos, por este speech que estou dando aquí. Que a mí non me importa, porque a mí mola madior dar a brasa. Pero bueno, non sei. Non sei, Cabo, eu que queres que che diga? Se queres, paga todo de golpe e xa está. Eres do Milladoiro, xa Coquín? Pois pode ser que o coñezas tamén. Eu entrei unha xeración aí moi boa. De feito, bueno, dúas xeracións, pero sobre todo unha foi moi boa en cadetes, que era un equipo que estivemos a piques de ascender a Galega. Chegamos á última fase, despois de eliminar o Boiro aí a penaltis, un partido histórico, contra un equipazo. E nada, perdimos co Carlos Sanz na última ronda, pero bueno, había xogadores moi bons, verdad? Moi ben. Noraboa. Nada, pois moitísimas gracias a todos, de parte miña, de parte de Cabo. E nada, iremos despedindo xa, vémonos o próximo día. Xa, eso, o de sempre, seguid as nosas redes sociais, porque seguiremos colgando cousiñas, e bueno, informaremos tamén do vindeiro vídeo. Así que nada, ata a próxima, e moitas gracias por todo, por seguirnos e por vernos. Veña.